Ola, nós somos Eugenie e Jimena e hoxe imos falarvos de Emily Pankhurst. Emily Pankhurst foi unha activista política británica, símbolo e líder do movemento sufraxista. Naceu o 15 de xullo de 1858 en Manchester, Reino Unido. Emily Pankhurst era unha nena moi intelixente, aínda diso non gozou da educación que tiveron os seus irmáns varóns. A idade de 15 anos foise a estudar a París, á Universidade de École Normale de Neuilly. O movemento sufraxista foron protestas exercidas por mulleres que querían igualar os seus dereitos cos dos homes, principalmente o dereito ao voto. As sufraxistas fixeron folgas de fame para alzar as súas voces. Non foi nada sinxelo, xa que foron encarceladas e algunhas morreron, e os seus familiares non sabían nada delas. Emily dicía: non queremos romper as leis, senón escribilas e avalalas. Por último, Emily Pankhurst falece o 14 de xuño de 1928.